Un ano máis as festas da Peregrina aterran na cidade con moitos contidos e diversión. Entre estas actividades está a Feira do Mel, que se desenvolverá ao lado do Mercado de Abastos dende o 11 ao 19 de agosto. Unha cita que contará con diferentes actividades cada día. E recordar que todos os días vai haber extracción de mel en directo, degustación de yogur con mel, gratuito, e exposición de velutina. Vai haber ali un puesto con personas voluntarios de aquí do Concello de Pontevedra que se dedican de alguna forma, a retirar niños e que nos darán explicación a quen necesite asesorarse sobre esta especie invasora que temos agora aquí atacando as abellas. Ademais, neste ano, como novidade, tamén contará coa colaboración de Enrede. Nos o que levamos son expositores agroalimentarios, tanto de produtos artesanais como de produtos ecolóxicos. Entonces, normalmente levamos máis expositores en outros concellos, aquí por motivos de espacio, e ademais queremos dar a importancia á Feira do Mel, pois van a ser menos, pero están moi escollidos. É dicir, un visitante pois pode comprar, ademais de mel, pan artesano, pode degustar repostería artesana. Despois temos viños ecolóxicos, cervezas artesanas, batidos naturais para repoñer toda a enerxía esta que vamos a consumir. E, ao mesmo tempo, tamén traemos expositores artesanos de textil. Dende o Concello animan a todo o mundo a participar nesta iniciativa. Eu animo a todo o mundo a que se acerque a partir do sábado 11 pola Feira do Mel, na que poderemos disfrutar da diversidade de produtos e, ademais, este ano coa incorporación de Enrede con outros produtos tamén ecolóxicos e que tamén, como decía ela, cumplen unha función social moi importante no desenvolvemento de vida no medio rural, porque si é certo que a velutina ataca as abellas, tamén é certo que é un dos problemas a maiores que xa temos no mundo rural, con moitísimas actividades que están decaendo e que, polo tanto, o impulso que se lle dá desde Enrede é moi importante. Xa o saben, a desfrutar e, sobre todo, a degustar esta Feira do Mel dende o 11 ao 19 de agosto.